La mujer debe ser bonita, la mujer debe ser callada, se mira y se toca y no dice nada. De repente sentí algo, llegó por mi espalda, me sacudió, voces fuertes, tan enojadas. Bos días a todos e a todas. Hoxe facemos a lectura dun manifesto elaborado polo alumnado do Instituto Auga da Laxe. Van empezar eles a falar e logo dou paso a unha docente do Instituto Auga da Laxe. Hoxe celebramos o Día Internacional da Muller, día no que millóns de muller alzan a súa voz en todo o mundo para reivindicar os dereitos e lutar contra todas as discriminacións por sexo. Queremos que este día sexa unha homenaxe para todas aquelas mulleres que loitaron e loitan día a día para dar unha igualdade ás persoas gocen dos mesmos dereitos e oportunidades e formen parte de unha sociedade máis xusta e equilibrada. A Declaración Universal dos Dereitos Humanos é máis articulada da nosa Carta Magna, defende a igualdade entre homes e mulleres, pero pese aos logros obtidos debemos ser conscientes de que a loita é extensa, difícil e aínda que queda moito camiño por percorrer. A chegada das mulleres ao longo da historia entre todos os ámbitos é incuestionable, a par de invisible, e o que queremos manifestar nesta data é o noso convencento de que as cousas poden e deben cambiar. Bertolt Brecht dicía nun poema en 1932: que tempos son estes nos que faltar nos de falar dos árbores parece un crime porque implica silenciar tanta injustiza? Que seguimos soñando con que os homes e as mulleres, a pesar de sermos persoas diferentes, somos iguais en derechos e en oportunidades, independentemente da religión, do sexo, da orixe sexual. Soño con que todas as persoas nos tratemos con respeto e con igualdade. Ninguén é menor que ninguén. Seguimos soñando con remarcar definitivamente con estereotipos e con prexuizos de xénero que nos inducen a desempeñar e elegir determinados traballos e ocupacións. Soño con unha educación que non entenda de cores para nenos e cores para nenas. Que os xoguetes sexan para que quen queira xogar con eles e as roupas para quen queira vestilas, sen importar o sexo da persoa que as deba. Soño cunha educación que me axude a detectar os micromachismos para poder enfrontarlos e superarlos, porque soño con seguir tratando de estes temas na familia e na escola, con falar en liberdade das desigualdades, dos temas censurados e, sobre todo, soño cunha boa educación que nos leve a lograr a igualdade de oportunidades e a equidade, sen todas esas distincións sustentadas en estereotipos que determinan o noso xénero. Seguimos soñando con dar o mesmo valor ás mulleres nos deportes, que o tratamento informativo que se lles dá ás nosas deportistas sexa sinceramente o dos seus logros deportivistas e non sobre a roupa que visten o corpo que teñen. Soño con que os homes e as mulleres poidan xogar e practicar os deportes que queiran. Con que unha muller poida xogar ao fútbol e un home practicar gimnasia rítmica, se iso é o que o desexa. Seguimos soñando con visibilizar a historia das mulleres, con rescatar e volver ao lugar que lle corresponde a súa loita polos dereitos humanos, a súa contribución á ciencia e aos desenvolvementos e os avances sociais. Soño con darlle visibilidade, acabar con as injustizas e seguir sementando pegadas nestes temas de igualdade. Seguimos soñando con que todas e todos podamos optar unha educación que sirva para formarnos e poder ter un traballo no que desenvolvernos tanto como queiramos para que por fin non haxa teitos de cristal nin chan pegañentos que carguen sobre as costas das mulleres, restándoles oportunidades. Soño con que haxa máis mulleres políticas que chegan a altos cargos e mulleres que ocupen postos de responsabilidade. Soño un futuro no que podamos ver máis igualdade respecto aos traballos en que todas as persoas podamos facer
facer o que nos propoñamos. Seguimos soñando con que as mulleres e os homes compartamos equitativamente as tarefas dos cuidados e das responsabilidades no fogar. Soño con que a corresponsabilidade familiar non sexa un lastre para a carreira profesional das mulleres, con que non as coloquen en posicións de precariedade laboral por quedaren embarazadas. Soño con que estas tarefas dos cuidados sexan por fin un ben social, compartido de forma igualitaria por homes e mulleres, un ben que contribúa a xerar maior valor como sociedade, porque é tarefa de todas e todos. Soño que todas as persoas poidamos acabar as nosas metas, independientemente de que sexamos homes ou mulleres. Seguimos soñando co respeto na parella, co recoñecemento de mulleres e homes como iguais, sen contos de príncipes azuis e de princesas rosadas. Soño con que ninguna nena nin neno do mundo teña medo de ser quen é, e con que teña a liberdade de amar a que verdadeiramente queira. Soño co dereito de amar en liberdade e dicir non a violencia de xénero. Seguimos soñando cunha xustiza que cada día sexa máis equitativa para todas as persoas. Unha xustiza con perspectiva de xénero, onde as mulleres esteamos incluídas. Soño con un mundo onde a igualdade entre homes e mulleres, nenos e nenas sexa unha realidade. Hoxe soñamos e pedimos a paz para Ucraína, Gaza, Congo, Sáhara, Colombia, Sudán do Sur, Afganistán, para que homes, mulleres, nenos e nenas de todo o mundo poidan vivir a vida que merecen nos seus fogares en armonía e en paz. Hoxe, 8 de marzo, seguimos xuntas soñando, porque todo o creado foi antes soñado, porque a igualdade si é posible. Moitas grazas ao noso alumnado, nosos alumnos e alumnas do IES Auga da Laxe, de primeiro da ESO, que se ofreceron voluntariamente a ler este manifesto para todos e todas vós. E nada, o único que podemos dicir é que seguimos soñando con aulas en igualdade, seguimos soñando con creer que este día é necesario porque aínda fai falta que reclamemos o que estamos a reclamar. Nada, moitas grazas e ata a próxima vez. Los hombres no saben qué hacer, todas las fichas se